Para crear unha pregunta tipo ordering, o que temos que facer é o seguinte. Primeiro, como sempre, escollemos a categoría na que imos colocar esa pregunta. Prememos en crear unha pregunta nova e escollemos o tipo de pregunta, neste caso, ordering. Estas preguntas son adecuadas para indicar ou preguntar sobre procedementos, sobre todo pola orden dos pasos que implica o procedemento. Por exemplo, no meu caso, o procedemento polo que vou a preguntar é o procedemento de creación dunha base de datos relacional. De acordo? Entonces, o enunciado temos que poñelo tamén o título, como sempre, indica a orde de execución das accións para crear unha base de datos relacional. Ese sería o meu enunciado. E logo indicamos aquí se van a aparecer os pasos en orde vertical ou en horizontal e se van a escollerse todos, se non, e imos creando na orde correcta os pasos do procedemento. No meu caso, crear as tabuas, crear os campos de cada tabua, logo sería especificar a chave primaria de cada tabua. Cada un ten os seus pasos nos seus procedementos, vale? Engadir tabuas de cada relación, crear as relacións entre as chaves primarias e foráneas, e por último temos que poñer todos os pasos, as propiedades da relación, e como me falta un máis, premo aquí en engadir. Teríamos que ir aquí abaixo de todo e inserir os datos. Inserir os datos. Vale? Damos de agardar os cambios e a pregunta estaría lista. Imos ver como queda. O alumnado que ten que facer? Reordear pinchando e arrastrando os ítems do procedemento. De acordo? Veña, ánimo con esta pregunta, que é sinxeliña, intuitiva e perfecta para repasar este tipo de procedementos.